querida Perseida, dona dun vintre fugaz, esperto cando navegas pra poder verte xogar. Perseida, dona dun soño fugaz, de dona tu ausencia por camiñar da tu ama. Agardarei todo un inverno por terte un segundo no brazo. Pues compartimos un soceo coa veleidade dun Perseida, dona dun mundo fugaz, fazme bailar sen medida, presa na tu espiral. Non podes de aquí marchar. Agardarei todo un inverno por terte un segundo no brazo. Pues compartimos un soceo coa veleidade dun compás. Agardarei todo un inverno por terte un segundo no brazo. Pues compartimos un soceo coa veleidade dun compás. Ai, alelola, ai, alelola, ai, alelola, ai, alelola, ai, alelola, ai, alelola, ai, alelola. Imos alá. Bravo, Rosa. Veña, bucus e ximos, que chegou o día e chegou a Romaría. Que ilusión, Blanco. Que bonito todo. Que ben compartir esta tardiña. Espera, deixe pasar esta señora, por favor, señora. Adelante. Non faltaba máis. Que paraguas. Que voz ten a Rosa Cedrón, espectacular. Que bonito tema, Perseida. Sen dúbida. E canta xente guapa. Bueno, ti moi especialmente. Anda, no, cala, é verdade. Ben, gracias, Rosa, de verdad. Gracias, mozo. Logo volverá Rosa Cedrón. Non tivo un aplauso de entrada, pero ten este de saída. Gracias. Boas noites a todos e todas as presentes que fostes tan inteligentes de non quedar en casa vendo Netflix, por máis que Netflix bota fariña, eh? Virnos ver aquí, pois, en directo.
¿no? Sí, a verdade que gañas moito natural, Carlos. Haz el jasei, non vai pensar. Tiña que dicilo. Bueno, en todo caso, aquí estades representantes do sector turístico, alcaldesas, alcaldes, entre eles, bueno, o home máis brillante do mundo, non? Don Abel Caballero, que chegou aí xusto a última hora. Gracias, Abel, de verdade, polo ben que encaixa esas bromas. Eso penso que é un síntoma de inteligencia, de verdade. Agradeces moito. O gremio de humoristas estamos locos contigo. Sí. Eu pensei que ias dicir o home máis brillante do mundo, que te referías ao Nobel de Física. Pero non, pero... referíame a ele, polas luces. Ah, bueno, claro, claro. Non, pero bueno. Pois isto está cheo de persoeiros e persoeiras. É verdade. ¿No? Entre o distinguido atópase tamén a presidenta da Deputación da Coruña. Da Coruña? Dixen? Bueno, dalle seis meses. Aí, aí. Como están vedando todo o tempo. A presidenta da Deputación de Pontevedra, dona Carmela Silva. Sabías que fixo teatro? Sabía, sabía. É do noso gremio. A semana pasada. Todos os días, en realidad. En realidad, o seu traballo tamén é este, non? Tamén está o vicecónsul de Portugal. Ali está. Prazer atopar. Gostamos moito de Portugal, você sabe. Fai sete días eu estaba en Lisboa vendo un querido amigo Antonio Zambujo, que você coñecerá, e que vai estar precisamente aquí o 26 de abril. Non perdades a unha das máis grandes voces de Portugal, asegúrovolo, Antonio Zambujo. Tamén está a directora de Paradores, e a esta sí que convén facerlle a pelota de bola. Sí, porque pode facer vos descontos. Por eso. ¿Eh? ¿Onde está? Hola, hola. Hola. Aquí estamos. ¿No? Non sei se coñeces outra cara que debe estar por aquí. ¿Onde? Emma, onde está? Por aí. Emma, está ali, está ali, ali atesa, Emma. Emma Lustres. Esa misma. A produtora. Esa misma. Ay, mira, é que son actriz. E boa. Parece che, ben que che dea o meu currículum, sí? Despois. Despois, pues, agora non procede. Non é momento. Vale, no, vale, no, Carlos, creo, ti sabes, ¿no? Tú sabes disto. Veña. Vale, eu vexo moitísima VIP, moita xente guapa, que glamour, pero veña, imos ao lío. Imos ao lío. A campaña turística da Deputación de Pontevedra este ano ten por nome Fame de Experiencias. Non somos actrices, actores, elegimos esta profesión por iso, por cartos, non, pero sí por experiencias. Tamén é verdade que mediodía saímos a tapear polo casco vello, marisco, carne, en fin, logo que é un chaparrón, e unha cousa levou a outra, pero estaba todo tan rico que eu xa empezo a ter fame de novo. De volta? En serio. Va, eu estou feliz de que a gala sexa na miña casa. Eu crieime aquí. Podríache falar das conversas vendo solpores fronte a ría, claro. De que o meu primeiro bico foi entre os vestixos dos castros celtas. Ah, sí? Sí. Dos partidos que gañamos en Balaídos. E que perdemos tamén últimamente. A la boca, no... mudo. Pasaría a noite falando, non sei, da beleza da costa e do interior, dos parques nacionais, da confluencia dos seis camiños de Santiago, das fervenzas dos ríos, dos mosteiros, dos conxuntos históricos que fan desta contorna a provincia máis bonita do mundo. Sonou un pouco anuncio, non? A tío, antes sempre suaven. Débora apelídase Bukusic, en serio, como un centrocampista checoslovaco ou yugoslavo. Croata, efectivamente, pero ela é de aquí. O caso é que este é unha gala como as do cinema, como os Mestre Mateo, pero sin idas á lúa, non? Recapitulando, digamos, non? Estamos nesta gala de Turismo Rías Baixas 2019, na que se presenta a campaña Fame de Experiencias da Deputación de Pontevedra, exacto, en a que se fai entrega do distintivo SICTED ás empresas recoñecidas con este selo. Selo que acredita a calidade e profesionalidade do sector turístico da provincia. Pois eso, parabéns a todas e todos os premiados. Tamén hoxe se lle dará o título ao primeiro embaixador, non? Ou embaixadora. Ou embaixadora, lógicamente. Somos o 52% da provincia, temos grandes mulleres aquí. Quedou moi claro a semana pasada, non? Se quedou. En todo caso, ben, o primeiro embaixador ou embaixadora das Rías Baixas, que desvelaremos ao longo da cerimonia. Unha persoa de traxectoria recoñecida que promocionará a nosa provincia polo mundo adiante. Así que, sabías que é a primeira vez que se nomeará un embaixador? Ou embaixadora. Ou embaixadora, efectivamente. Sabes quen é? Non, nin ti tampouco. Tenemos que agardar. Chegará un sobrepechado, chegará o momento de ler o sobre. Bueno, ¡ay, que nervios! Pois tómate unha tila, que non pasa nada. E a gala contará, ademais, de Rosa Cedrón con outra actuación magnífica, non? Quedou ben? Sí, é un actor criminal, unha pausa dramática bestial. Pois eso, non? Así que, sen máis demora, por favor, apagade as luces porque invitamos a subir ao escenario o alcalde que brilla con luz propia, o anfitrión desta gala, don Abel Caballero. Boas noites, Abel.
Gracias. Muchas gracias. Bueno, primero agradecer a magnífica presentación. Sí, eu sei que brillo con luz propia. Sin dúbida. Sí, sí, sí. Conseguímolo. Sí, Tim Maiseo e Débora conseguimos brillar con luz propia. Xa é difícil eclipsar Así a Débora. Así que me vou a unir aquí, facemos un trío humorístico e vamos a empezar a gala de forma distinta. A última vez que estuve con Carlos era unha presentación de unhos automóviles, ¿no? Un concesionario, e me tiven que ir e non me puden quedar a súa intervención. Pero me dixeron que estuveche xenial. Bueno, dá. Ah, sí, vai contigo, será así de bo. E Débora, que escoitei en Madrid outra vez, é outro crack. Así que os dous xuntos, un magnífico momento. Dar a benvida a todas e a todos, alcaldesas, alcaldes, concelleiros, concelleiras, membros do ámbito turístico, querida Carmela, primeira tenente alcalde de Vigo, presidente de Diputación. Bueno, estamos encantados de que esta gala se celebre aquí en Vigo. Aquí en Vigo, no mar de Vigo, en este lugar, porque sentimos o desexo de acolleros a todos, de mostraros a nosa amistad, a nosa querencia, nosa forma de entender a hospitalidade, pero en esta función conxunta de facer turismo. Turismo, sector terciario, está chamado a ser o futuro. Cada vez sociedades con máis tempo libre, con máis poder adquisitivo, con máis capacidade de moverse, van a reclamar cada vez máis espacios confortables, lugares atractivos, e isto é o que hoxe significa esta gala. Quero felicitar á Presidenta da Diputación por o seu papel, por o que está facendo en pro de o turismo, e non me digades que as luces de Vigo non foron boas. Non me digades que non foron luces boas. Tanto, alcalde de Cangas andaba por aquí fai un rato, que os de Cangas compraron todos gafas de sol. O negocio de as gafas marchou ben aqueles días, pero estivemos encantados de que tanta xente acudera aquí. Nos gusta acudir aos vosos municipios, aos vosos lugares. Vamos a facer entre todos de o turismo en todo este territorio unha gran bandeira, porque ao lado do turismo está algo moi importante, está a hospitalidade e está a amistad. Cando alguén ven a túa cidade, certo, unha parte de economía, pero hai unha parte se cadra máis importante, que xente que ven, que coñece, que está, que coñecemos, e trazamos lazos de amistad. E buscamos unha forma de entendernos. Esa é a parte que máis nos interesa a algúns de o turismo, que é a parte de trascender das fronteiras, dos municipios, de facer espacios conxuntos e proxectos conxuntos. E cando nos vemos aquí, estamos trazando colectivamente un espacio conxunto, o espacio da nosa cercanía e da nosa amistade. E iso é o máis importante que poda haber na vida. Moitas gracias e parabéns. E quero felicitar a Rosa, que cantou maravillosamente. A última vez tamén estuve en outro acto con ela, e que eu sou experto estar en actos. Sí, sí. Que é o que se estila. Así que, parabéns, moitas gracias e seguimos adiante. Esta é a V de Vitoria. Moitas gracias, Abel. Eu sempre que estou con Abel teño medo de caer, porque seríamos Caín e Abel, non sabes? Entón, grazas polas súas verbas, non? Pola hospitalidade. Despois de telefonear aos alcaldes de Nova York, Tokio e Río de Xaneiro, agora que chega a Reconquista, non? Supoño que recibirás tamén unha chamada de Emmanuel Macron, non? Seguindo a rolda de contactos con autoridades internacionais. Ainda que non sei se Monsieur Macron estará moi contento de que teñan que marchar a toda mecha en barco as tropas francesas, pero bueno. Mira, non o piques, Carliños, que vivo aquí son eu, sabes? E despois vou ter que dormir con antefaz. Vale, seguimos con fame de experiencias? Seguimos. Veña. Pero que sabemos, Bukisic, de unha caldeirada de polvo estilo Illa da Arousa, non? Con allada, dun cosido ao lalín, un lumbrijante de da Juarda, unha lamprea de arbo ou de cesures, non sei. Bueno. Pois sí, larpeiro, pero todo iso é moito máis. Fame de Experiencias é unha campaña turística en torno aos produtores e produtoras das Rías Baixas, que fan co seu traballo que poidamos desfrutar dos mellores peixes, mariscos, carnes, viños e produtos da horta do mundo. E tamén os profesionais que as distribúen e as serven nos seus restaurantes das Rías Baixas, dende a mariscadora de Apé ata Pepe Soya, que tanto che pode facer un prato Michelin como un solo de guitarra. Olla para aí, mira. Dentro vídeo. Sé que esto lo has hecho una y mil veces. Come.
levantarte. Los pasos encaminándose al mismo lugar. Las tareas monótonas. La misma responsabilidad. Habrá momentos en los que te preguntarás si todo este esfuerzo merece la pena. Entonces, párate un segundo y mira a tu alrededor. Este es tu privilegio. La naturaleza nunca se apresura, ya lo sabes. Así que sigue, paso a paso, sin saltarte ninguno, por insignificante que parezca. Porque es la atención a los pequeños detalles la que conduce a la grandeza. No es un regalo, no es patrimonio de unos pocos elegidos. Es una conquista. Si tienes la oportunidad de hacer algo extraordinario, ¿por qué no ir a por ello? No te quedes con la sensación de no haber hecho lo suficiente. Sé que no es fácil, que es una carrera de obstáculos. Pero así como te comportes ante la adversidad, te definirá como persona. Recuerda que no estás solo. Formas parte de algo más grande. Lo llevas en la sangre. Está en tu ADN. Alguien lo hizo antes que tú y alguien lo continuará. Así es como se construye un legado. Nada de esto nos pertenece. Nada. Salvo la enorme tarea de hacer que perdure y que quede para otros intacto. Así que, antes de salir ahí fuera, recuerda. No vas a ser el primero, ni la última, ni el mejor, ni la peor. Serás la mejor versión de ti mismo. Solo espero que no te conformes. Mantén viva tu curiosidad. Mantente hambriento de experiencias. ¿Oído? ¡Oído! ¡Vamos! Espectacular, ¿no? Si con esto no vendemos la provincia, no sé con qué vendemos. A idea un puntazo, Bucu, porque a gastronomía nas Rías Baixas e tamén, como vimos, a paisaxe na que se cultiva o marisco, os vales ou as montañas, cubertos de viñedos, os ríos, onde se colla a troita ou o salmón, os campos nos que se cría o porco celta e se fai o queixo e o mel. Dá para vivir moitísimas experiencias a nosa provincia, xeminas, auténticas, o sabor a mar e o arrexento da terra das Rías Baixas, non? Si, sí, vexe que tomaches nota, Blanco. Ah, claro. Facemos entre todos e todas unha moi boa equipa e temos experiencias para todo o ano. A experiencia, como sabedes, é o último que se perde, non? Moi lante. Sabes lo que é o Sicté? A miña avoa diría que o Sicté con patacas, é como está a boa, non? Vas levar ti. No? É o selo que premia a calidade e profesionalidade do sector turístico. En a provincia teñen moitísimas empresas, dende restaurantes, hotéis, casas de turismo rural, a axencias de viaxes, museos, pazos, o mellor do mellor, la creme de la creme, o tope molón. Mira, mira. Comprobémolo.
El destino de calidad, provincia de Pontevedra, Rías Baixas, es una realidad palpable. Gracias a la decidida apuesta de un sector profesionalizado y al impulso de turismo Rías Baixas, nuestro destino es ya un referente de calidad, con un posicionamiento creciente. Nuestros visitantes ya nos perciben como un destino de calidad con marca propia. Marca Rías Baixas. El destino de calidad Rías Baixas en los últimos años yo creo que ha sido un boom. Se ha tomado conciencia de la importancia que tiene la satisfacción del cliente. Desde hace 4 o 5 años logramos que los meses de primavera y meses de otoño tengan una afluencia de público muy alta. Porque las Rías Baixas no solamente es el turismo, es la gastronomía, es las playas, son los lugares. Y eso ha sido posible gracias, en primer lugar, a que nosotros mismos nos lo hemos creído. En 2005, la Diputación de Pontevedra se convierte en gestor del Sistema Integral de Calidad Turística en Destinos, SICTE, que promueve el distintivo Compromiso de Calidad Turística. El SITIC es el Sistema Integral de Calidad Turística que nos proporciona un protocolo de actuación para mejorar nuestra imagen dentro del sector turístico. Sobre todo, un sistema de trabajo del día a día. Un sistema de calidad turística que nos diferencia frente a otras empresas competidoras. Es fundamental para unificar esa atención, ese trato, esa mejora en la calidad que se le da a la gente que nos visita. El distintivo Compromiso de Calidad Turística busca favorecer un nivel de calidad homogéneo en todos los servicios ofrecidos al turista. Apostamos por el SICTEC por diferenciarnos, además ya teníamos otros sistemas de calidad implantados y viendo que esto era algo tan específico de la zona de las Rías Baixas, pues no lo dudamos, lógicamente. Porque creíamos que sería una manera de dar un valor añadido a la oficina de turismo que teníamos en aquel momento. Nuestra empresa intenta dar un servicio de calidad a diario y entonces necesitábamos pues algún tutelaje y el SITEC nos lo proporciona. La mejora continua en el servicio y la estandarización de procedimientos de calidad contribuyen a la formación de una experiencia turística satisfactoria. El distintivo SITEC nos ha aportado procedimientos, calidad en el servicio. Mejora en la coordinación. Saber hacer las cosas, procedimentarlas. Porque a la hora de dirigir un establecimiento o de estar en el día a día es mucho más fácil cuando todo el mundo conoce lo que tiene que hacer. Prestigio, una cierta seriedad, una cierta manera de trabajar, etc. Diputación de Pontevedra financia el 100% de los proyectos de mejora según la metodología SICTE. Es gratuito un asesoramiento, una información, unos consejos. O sea, es gratuito. Es que es algo increíble hoy en día. El destino provincia de Pontevedra, Rías Baixas, cerró el 2018 con 271 entidades distinguidas, a las que asesoró, formó y evaluó según la metodología SICTE. Es el momento. ¿Te sumas? Provincia de Pontevedra, Rías Baixas. Comprometidos con la calidad. Muy bien. Muy clariño todo. Gracias. Pois, agora xa sabemos o que é o SICTEC, no que non era a miña aboa, non? Así que, por favor, que suba xa o primeiro grupo a recibir este recoñecemento, o Grupo Vermello. O Grupo Vermello conformado por 23 empresas dos 9 concellos de... Valga, Cuntis, Caldas de Reis, Barro, Campo Lameiro, Poio, Pontevedra, Vilaboa e Souto Maior. Que suban, por favor, subide para a foto de familia os e as representantes das empresas distinguidas. E tamén os seus alcaldes e demais autoridades municipais, a presidenta da Deputación, Carmela Silva, e o presidente do clúster de turismo. Con este aplauso voso. Arriba.
Parabéns, virá máis grupos despois para o seu recoñecemento, pero agora é a quenda do grupo Media Punta. Media Punta mola mogollón. ¿Sí? É unha escola de 17 anos de experiencia que acadou 26 medallas na Dance World Cup Spain do ano pasado. Emma Lustres, escoítachelo meu acento. Toma nota, Emma, que vai sobrada. Non, por certo, eu levo 4 anos con profesor californiano en empatrar, sabes? Pero veñen desde o Val Miñor. Aquí tende xa algúns e algúnas bailarins e bailarinas que encheron as redes sociais con coreografías que se espallaron e se fixeron virais. Agora mesmo van a interpretar a peza Luar. Pero o loro, que se son tantos non che vai deixar nin as raspas. Tranquila, son bailarín, non comen moito. Vale, vale. Algo quedará. Con todas vos, con todos vos, Media Punta. Wow. Magníficas e magníficos. Media Punta, despois volverán con algo aínda máis espectacular. Xa veré, síntome en forma, estou colle ritmo. Bueno, sí, pero coidado, non che de asiática, que xa temos unha idade. Ou dúas, non, pero bueno, temos moito que falar e non sei se vai dar tempo. Veña, va. Bueno, para iso trouxemos os vídeos. Ajá. Mira, este que imos ver agora é do traballo sobre os produtores da costa. Eses superheróis que pescan, faenan e marisquean no noso Atlántico combatendo contra as forzas da natureza. Eles sí que serían dignos dunha saga Marvel. Sí, sí, ¿no? O Spiderman, ou a Xiana, a muller a Turuxo, ¿no? Que son unha cousa así, ¿no? Sí, pero mira, pon atención, se queres,
mellor non bailes, ¿por vale? Qué? Porque non se aprenderon vergonza na casa. No, vergonza para qué? Para que sirva a vergonza? Cala. Dentro do vídeo. Pues aquí estamos en un dos viñedos da nosa familia de Lagar de Costa, concretamente da de Rías Baixas, no Val do Salnés e da variedade Albariño. Temos as parras que forman parte do entorno do Val do Salnés, a diferencia desta zona que están as viñas ao lado do mar, entonces aportalle salinidade e tamén moita mineralidade ao chan que temos granito e area. Nada, vos ver, o vaso, tranquilos, non estorbades tempo, nada, no sin problema. ¿Eh? Parabéns, polo premio. Que elegantes viñeron, que boa xente. A verdade é que son ben guapos todos. Sí, sí, a verdade é que é moi boa xente, pero sabes que ninguén mellor que a presidenta de Deputación para falar de fame de experiencia. A ver, algún día comerá na casa, non sempre comerá fora. Pero estás obsesionado, macho. No, por favor, presidenta, sálvenos deste diálogo de filme absurdo. Carmela Silva, señoras e señores. O micro. Estou alta hoxe, pero non tanto. Bueno, boa tarde, Carlos e Débora. Que maravillosa parella temos conducindo esta gala. Que grande actor e que grande actriz. Son unha demostración do inmenso talento que temos en Vigo e nas Rías Baixas. Son, nin máis nin menos, unha parella de cine. Como de cine, esta gala tan dinámica e creativa. Como nos gusta nos facer as cousas, con originalidade, música, imaginación e talento. Se deron vostedes conta que a música que soa cada vez que entregamos os SICTEC é a da sombra da lei. A sombra da lei. Alguna cousa debe de significar isto de que a música sexa a sombra da lei, pero todo o seu tempo. Eu estou encantada de estar aquí con todas e todos vós, alcalde de Vigo, alcaldesas e alcaldes da provincia, deputadas e deputados, representantes de todas as empresas turísticas galardoadas co SICTEC, representantes do mundo empresarial e asociativo, presidente do clúster de turismo, representantes do corpo consular, delegado da zona franca, subdelegada do goberno, autoridades, amigas e amigos. Agradezo a vosa presencia e agardo que esteades a gozar desta entretenida gala de turismo tanto como estou a facer eu. Estamos nun tempo novo no sector turístico, de grandes desafíos e oportunidades, de cambios das viaxeiras e viaxeiros, ahora de escoller os destinos e programar as súas estancias, dunha demanda moi alta de calidade, profesionalidade e atención
no servicio. Está, perdón, a directora xeral de turismo que non a tiña visto. Benvida tamén a esta gala e disculpa que non te nomeara antes. Eu estou moi satisfeita de ver aquí tantas empresas que apostan pola calidade, que contribúen a consolidar e prestixiar o noso destino, porque a xente que ven a Rías Baixas eleva unha boa impresión da atención que recibe, contállelo aos seus familiares, amigas e amigos. E contao tamén en internet e nas redes sociais. Son prescritores e as súas opinións son moi importantes. A nós satisfainos e orgullécenos que as empresas que están aquí aposten pola excelencia. Por iso, quero felicitalas. Parabéns. Nesta fantástica gala, queremos distinguilas e mostrar a nosa aposta polo turismo. Queremos falarlles da nosa campaña Fame de Experiencias, inspirada, como xa vimos, na enogastronomía e nas persoas que a fan posible. Nesta enogastronomía que contribúe a colocarnos no mundo como un destino turístico de referencia, porque a nosa gastronomía é un dinamizador turístico das Rías Baixas moi potente. E detrás dese éxito hai moita, moita xente, moitas heroínas e moitos héroes, como dicía Débora. Traballadoras e traballadores do marisqueo, a pesca, a gandeiría, a produción vitivinícola, o campo, a distribución e a restauración, que producen e serven a mellor materia prima da nosa gastronomía. E fano, ademais, que é a outra parte que queremos contar, nun paraíso. Por iso, queremos que todo o mundo veña saciar aquí a súa fame de experiencias, porque arredor desa gastronomía hai todo un universo de paisaxes de costa e de interior, de vivencias e de emocións, que fan que todas as viaxeiras e viaxeiros garden un recordo imborrable das Rías Baixas. Porque, como non lembrar un solpor fronte a estas sillas cíes, únicas no mundo, ou unha travesía en barco polas nosas rías, un paseo polo castro máxico de Santa Tegra, ou unha tarde nos cascos históricos das vilas e cidades da provincia. Como non lembrar o que sentes cando camiñas pola Fraga de Catasós, ou cando visitas o mosteiro de Carboeiro, ou a Fervenza do Toxa, cando te achegas aos castelos de Soutomaior e Sobroso, ou cando gozas do espectáculo visual e do arrecendo das nosas camelias nos xardíns de excelencia internacional da nosa provincia. Cantas experiencias que sacian os cinco sentidos nos nosos camiños de Santiago e os nosos pratos, o cocido, a lamprea, o marisco, e tantos que forman parte xa do noso patrimonio. E como non lembrar as nosas festas? Como non lembrar a Reconquista, a Feira Franca ou a Ribada, a Rapa das Vestas, as Alfombras de Ponteareas, a Romaría Vikinga de Catoira, a Festa do Albariño de Calvados, a Festa do Marisco do Grove ou o Cocido de Lalín? Todos estes tesouros, todas estas experiencias fan das Rías Baixas un lugar excepcional e, dende logo, non me olvido do polbo de bueu, que senón non me perdonará xosé Leal. A gastronomía vertebra un mundo de emocións e nós temos todo o potencial para que nos visiten todas as persoas que queiran gozar dunha estancia no paraíso. E non só queremos que o fagan no verán, non, non. Queremos que sexa todo o ano, porque temos produtos gastronómicos para as 4 estacións e temos atractivos turísticos para os 12
meses. Somos sol e praia, pero somos moito, moito máis. Somos castros, castelos, paisaxes que estremecen, termalismo, un lugar fantástico para as e os amantes das aves e o turismo deportivo. Nesta época de desafíos de que lle falaba, estamos ben posicionados, moi ben posicionados. Temos un destino de costa e interior único, cunha gastronomía de excelencia e un patrimonio e unha cultura extraordinarios. Temos un sector turístico fortemente profesionalizado e unha administración, a Deputación de Pontevedra, entregada para acadar o noso obxectivo xunto cos concellos e o sector privado. Está nas nosas mans. Queremos decirlle ao mundo ben alto que veña a este paraíso para sacar, para saciar a súa fame de experiencias, que as vivan o conten e repitan. Nese camiño estamos. Eu, para rematar, quero agradecervos o traballo, o compromiso, as ganas, a garra, a creencia neste territorio, nesta provincia maravillosa. E quero agradecerlle a miña equipa a extraordinaria gala que teñen montado. A verdade é que teño unha enorme sorte de contar con mulleres e homes, bueno, homes son solo dous, pero eles xa se consideran unha das nosas, que son capaces de construir galas tan maravillosas como estas. Eu non sería quen son sin esa equipa extraordinaria a que lle quero agradecer moitísimo o seu traballo. E remato, gocen, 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 sexan felices, gocen desta fantástica gala que aínda nos vai traer moitas sorpresas e emocións. Señor Carlos, señora Débora, os seus pés. Gracias. Wow. No, gracias, gracias a ti, Carmela, polo convite. Agora xa entendo todo. Explica tan ben. Sí. A mí caeme super ben. E dixo cosas moi interesantes, que somos parella de cine. Débora sí. E eu xa traballamos nunha película. Xuntos, é verdade, sí. Na Praia dos Afogados, sí. Non? Eu morrín. Eu non, espero que haxa unha terceira parte, que agora acabas de sacar o libro. Xa, en fin, en todo caso, non podo estar máis contento, lóxicamente, polas túas palabras, Carmela, e por estar rodeado de mullerazas como a ti, como a Débora. A ver, que me vas pedir? Non, que si chegas antes camín o Catherine Jardos, come justo. Nada, vale, non te preocupes. Nada. Pero tens razón, é verdade. Efectivamente, estás rodeado pola presi, por xente como a min, e pola envolvente voz de Rosa Cedrón. Na gloria. Fortísima. Rosa Cedrón, señoras e señores. Si saldré de esta aventura,
o si debo morire, o si debo ver con la vida, o si nella triunfaré, tu gitana que ha de viñas, me lo digas pues no lo sé. Bravo. Muchísimas gracias. Bravo. Tu gitana, que hoy escuché, Rosa, por primera vez, es un tema de José Afonso, ¿no? Sí, entonces, el disco Galiñas do Mato. Claro. Sí, yo creo que te andaron naceras cuando compuso esta canción. Pues, andarías a gatas. Bueno. Puede ser. Puede ser. Niños, Encántame, Rosa Cedrón, ¿no? Sí, muchas gracias. Es recíproco, que conste. Maravilloso. Preséntanos a tu pianista, por favor. Miguel Artús. Después, volvedes, ¿eh? Volvemos, prometido. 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 Gracias. Hablando de cosas con encanto. Como Rosa. De Rías Baixas, mira, normalmente adoitas de falar siempre da costa, pero eu declárome super fan dos productores e productoras de interior. Vaya. Eses homes e mulleres que... Esa xente madrugadora, madrugadora que saca o mellor da terra, que che fan sentir como na túa casa, que coida o gando como se fora da familia. É que lle cambiaron os nomes. Antes poñíanlle as vacas Gallarda ou Morena e agora poñenlle Chenoa, Shakira. Cousas modernas, entendes? Pois mira que casualidade que agora xusto temos un vídeo para falar delas e deles. A que ven? Este vídeo. Que preparado estás. Home, claro. Sí, señor. Estamos en una zona donde se trabajan todas las panaderías con hornos de leña y piedra, harina, levadura, agua, esto fermentando, todos trabajan con trigo del país. Y cada panadero de esta zona tiene texturas diferentes, hablamos de más esponjoso o más miga prieta, como puede ser este. El agua de la zona le da un sabor especial, es uno de los grandes lujos que tenemos en esta comarca, comer pan de la leña. ¿Só estás? Hombre, claro. Pues mira, eses son os verdadeiros traballadores e traballadores, os escultores e escultoras da xeografía. E logo, ida por riba, sonche
Gente tan de terra, tan campechana. Campechana. Ah, mira, como no soy ilustre visitante de vez en cuando, nos llega de orgullo y satisfacción. Claro. Efectivamente, échenos de orgullo y satisfacción presentar o terceiro grupo, o grupo amarelo, de representantes das empresas distinguidas co selo SICTED. Por favor, convidamos as empresas de Cambados e do Grove, os seus alcaldes e representantes, a encher este escenario tan glamuroso. E a presidenta da Fundación, o director do Cluster. Adiante. Parabéns aos amigos e as amigas de Cambados e do Grove. Por certo, que viches que de todos os fotógrafos tamén manda ela, eh? Home. A que organiza todo ela. Non, yo fame. Pero agora, Débora Cheja, o prato forte, por dicilo así. Mira, antes que deixar de falar de comida, non se vai pasar a fame nunca. Que razón, non? O prato forte é saber quen é o embaixador das Rías Baixas. O embaixadora. O embaixadora, tes razón. Quen será? Unha fermosa actriz, talentosa, afincada en Vigo, un jalán hallado, nacido en Vila García. ¿Hallado? Sí, muller. Ben hallado, bueno, muller, ben achado. Gracias, ¿no? Ay, non sei. Ti que pensas? Non sei. Hai moita xente que promociona polo mundo adiante a nosa provincia homes e mulleres da cociña, das adegas, da televisión, do cinema. A min conste que o da fermosa actriz de Vigo non me parecía tan mala idea. A min tampouco. Quero lle agradecer este premio a miña nai, que sempre está ali. Hola, mamá, que tal? Tamén te sei o teu mozo, podías mandarlle un bico, non? Xa te chexara, muller, que suba, por favor, de novo a nosa presidenta da Diputación para saber quen é the winner. Xa podemos tutear, non? Temos confianza, así que, por favor, sube, Carmela, que hoxe chove. Dale. Toda a miña vida quise facer isto. A embaixadora das Rías Baixas 2019 é Emma Lustres. A miña colega. Directora executiva de Vaca Films, a produtora ten gañado numerosos premios. Este ano, 3 Goyas a mellor fotografía, mellor dirección artística e mellor deseño de vestiario por A Sombra da Lei. Varios premios, ademais, nos Mestre Mateo. Parabéns. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, presidenta da Diputación. Saludos a todos e a todas. Teño que dar un saludo especial ao meu alcalde, a José Cacabelos, alcalde do Grove, e ao meu marido, que me acompaña hoxe aquí, Borja. E quería decirvos que seguro que si pechades os ollos, pensades nun recordo bonito, nun olor bonito, nun sabor bonito, seguro que pensades nas Rías Baixas, que sin dúbida é unha das terras máis bonitas non de Galicia, sino de España, de Europa e do planeta, non?
E para min isto é un halago moi grande, unha responsabilidade tamén. Espero, na medida do posible, servir para promocionar as Rías Baixas. Seguramente que nós, de forma individual, non podemos facer grandes cousas, non? Pero entre todos, cada un de nós, seguro que pode facer moitas cousas pequenas con moito amor. Entre todos, eu este ano máis tratar de facer das Rías Baixas un lugar maravilloso, cada vez máis maravilloso para os nosos fillos e para toda a xente que nos visita. Como suxerencia, ademais, aproveitando que temos o alcalde de Vigo, temos a diputada, a presidenta da Deputación, varios alcaldes da provincia, pois fomentar o cine e o audiovisual como ferramenta de promoción, porque non cabe dúbida que o cine e as series de televisión, a televisión en xeral, pode ser unha ferramenta de marketing moi efectiva e que non é unha política cortoplacista, é unha política a medio largo plazo, que ás veces é difícil convencer os políticos de facer medidas a medio largo plazo, pero sen dúbida unha das ferramentas que podemos utilizar e para eso podedes utilizar a moito talento galego que existe no cine e na televisión. Podemos axudar a facer que esta terra cada vez sea máis visitada, máis fermosa e máis coñecida. Moitísimas gracias a todos. De corazón, Carmela, gracias. Viva o cine, viva as Rías Baixas e viva o turismo das Rías Baixas. Pois, parabéns, Emma, creo que máis que merecido. Non sei se te fixaches ben no deseño, no deseño do... Ai, a ver, case yo levo sen que se decate. Pois, como vedes, é unha representación en cerámica da nosa flor, da camelia, esa xoia que podemos ver nos pazos e nas casas da provincia de Pontevedra. Non, pero que eu vin que fixo unha artesana que eu coñezo e a que sigo no Instagram. Ah, sí? Which Needs. Non que flipes. Acento, Ten un acento brutal. Que non, que a quen a fixo chamase Ana. Va, deixa. Ana Tenorio, estás por aí, Ana, por favor, acompáñanos un segundo. Ese aplauso para Ana Tenorio. Ah, ven aquí no medio de nos. Collo o micrófono. E chamámoste para facer algo, non sei se estarás moi acostumbrada. No, bueno, para nada, pues, saio pouco. Fai como que se fai en arco, que a xente explica a peza, non? Seguro que o faz con sentido, a peza é preciosa. Non? E ten sentido xa. Pois está inspirada na camelia, como xa dixeches. Un pouco... Ben, vexo que non Perdón. Estás acostumbrada. Mucho poñero, vale? Pois nada, buscaba non facer unha representación fiel que fose realista, senón buscando a conceptualización do que sería un xardín en inverno, porque a peza ten un nome que chamase flor de inverno, porque a camelia é unha flor que está agora florecendo. Un pouco buscaba iso, transmitir emocións. Que ben fala a miña amiga, verdade? E pensades que o conseguiu? Sí. Non está ben. Parabéns, Ana. Parabéns. Ana. Parabéns. Que gusto de gala, macho. Pois sí. Que gusto, temos de todo, temos a Rosa Cedrón, temos Media Punta, temos embaixadora, temos artistas, productoras, productores, temos alcaldes, chefs, alcaldesas. Chefs con estrella Michelin que están por aí tamén no público. Pero tanto fametes. Non, pero a ver, non sei. Xa non queda nada pro catering, xa tranquilo. Xa sei, dicía porque eles teñen o traballo de manter a excelencia da súa cociña, cuidando a materia prima e a calidade propia das Rías Baixas e respectando a esencia da cociña galega ao tempo que innovan. Sí, ¿no? sí, xa vin que prestaches atención ao vídeo de Fame de Experiencias, pero sí. Vin antes a Rafa Centeno de Maruja Limón. Onde está? Rafa, está Rafa por Centeno. Ahí? Rafa. Ven, acompáñanos, Rafa. É que me gustaría sacar unha foto contigo, podo? Ti estás máis acostumbrado, seguro, Rafa, ¿no? Que va. Eu solo curiosa, por favor, Rafa, prométeme que por moi boas cousas que fajas, por maravillas que fajas no Maruja Limón, nunca lle chamarás ao chourizo de construcción de cocho en tributo bular de tripa, vale? Oh,
Eso es muy complicado. Por favor. Eso es muy complicado. Por favor. No, no, no. Pero eso, ¿no, Rafa? A excelencia. Eso es lo que buscamos siempre. Bueno, intentamos poñer as cousas como teñen que ponerse, ¿no? ¿Ah, sí? Sí. Ah, sí. No prato. Sí. No prato, ahí está. Vale. Un ingrediente máis nas Rías Baixas. Pois vos sodes tamén importantísimos embaixadores para nós. Obviamente, Emma, embaixadora deste ano, pero estou seguro que calquera ano ti ou alguna das túas colegas terán que levar esa camelia e ser os nosos embaixadores polo mundo, non? Estades dispostos? Bueno, non somos máis de cociñar, estar entre fogones e sartenes, pero sí, claro que sí. Bueno. Bueno, eu que hai. Xa sacaches a foto, non? Sacaches? Ala, vale. Pois paraden, Rafa. Grazas, grazas por acompañarnos. Toma, toma. Nada. E agora debemos chamar ao escenario para que suban o cuarto grupo do Sicted. O grupo azul. Azul. Azul, como ¿no? el mar azul. A presidenta da Diputación, o alcalde de Vigo. Estes son as empresas de Vigo. As ¿sí? máis molonas de todos, as da V da Victoria. Arriba, ao escenario con ese aplauso. Imos alo. Parabéns, non? Sí. E agora, pois... Guapos. Non sei, hai unha frase que me encanta dos portugueses. Hai unha canción, ademais, de Rui Veloso, que leva ese título, di O prometido é debido. Nos dicimos, o prometido é deuda, non? Pero o prometido é o debido, así que demos paso a Rosa Cedrón. Ai, piaches, Blanco, que ben sabemos que a música amansa as fieras. E especialmente a de Rosa. Terceira. E os estómagos das fieras. E última intervención de Rosa e Héctor. Aí os veñen.
Muchísimas gracias, de verdad. Muchas gracias. Qué maravilla, Rosa. Muchas gracias. Gracias, Rosa. Liberamos vos, que tenés un traveliño ahí de 7 años en casa que atender, ¿no? Ese aplauso final, Rosa y Héctor. Gracias. A vos. Bueno, Blanco. Estamos chegando xa ao final. Pois sí. A ti que te parece como nos está quedando? A ver, ensaiando, eu creo que poderíamos ser os novos Ginger y Fred, non? Ou os Brangelina, unha cousa así. Sí, bueno, máis ben Shrek e Fiona antes da transformación. Tamén. Pero falando de grupos de guapuras e de calidade humana, deámoslle paso ao quinto grupo do SICTED, o Etiqueta Negra, conformado polas empresas de Mos, Nigrán, Porriño, Arbo, A Cañiza, Mondariz, Mondariz Balneario, Ponteareas, Tui, Oia, O Rosal e A Guardia. Aquí, con este aplauso, ao escenario, por favor. Mira, Carlos, estou tan emocionada que bailaría muiñeira de chantada e arramplaría con todos os pinchos. Bueno, parabéns, de verdade, tamén, os amigos estes, non? Non, a ver, que vas a arramplar cos pinchos? Se ve que digo un pouquinho. En fin, xa quedou cos pinchos, non te preocupes. Quédome tamén cos mozos e as mozas da Escola Media Punta. Antes dixen que viñan do Rosal, aljún ven do Rosal, pero mayoritariamente veñen desde aquí, desde Vigo. Veredes, que sensacional presentación final. Son moitísimos. Aquí veñen máis de 20 bailarinas
e bailaríns do grupo Media Punta. E van facer a actuación de Terra de Meigas. Terra de Meigas, adiante. Están tocando, car veces están parados. Tiño que ir eu por ele aprenderlles a brindar. Aprendo-lhes a brindar, aprendo-lhes os primeiros. Despois ten que dous oficios, brindadores e gaiteiros. Media Punta, señoras e señores. E con isto, como diría outro, e con isto e unhas tapas basquerrachas. Agora veñe, agora veñe. Rematamos, non? Ah, pero rematamos de verdade? Sí. Eu que pensaba mansarte máis nada. Non. Eu notome como cheiño de calidade. Diz que todo se pega, non sei? Sí, bueno, pois pola beleza non será. Espero que a mí se me pegue un pouco da túa, non me viría mal, non? Grazas a todas e a todos por vir, por ser, por estar. Grazas por facer da nosa provincia a máis bonita do mundo. Esperamos que disfrutarades desta gala.
e que veñan saciar sempre as Rías Baixas e súa fame. Pero aparte de fame de marisco, de albariño, de galo de mos, de... Mira, levas tanto tempo metido en fariña que xa perdiches o norte. Bah. Tranquilo, Blanco, que xa veñen os pinchos. En fin, que señoras e señores, suban por favor todas as persoas distinguidas esta noite para unha foto de familia, o que chamamos a foto do faro. Esa. Vinde todos e pegademos e de moi xuntiños que xa vai refrescando. Venga. Veña, esa foto. Grazas a todas vos e a todos vos por acompañarnos. De hoxe nun ano. Que bonita frase.